Pois o que fomos a visitar aquí un equipo do Termómetro que se achegaron a un monasterio situado en Ferreira de Pantón, onde viven aínda unhas monxas de clausura que agora nese lugar aceptan visitas de xente que se pode hospedar alí para ver que se sinte. Queremos coñecer un pouquiño como é a vida destas nais Bernardas aquí neste mosteiro de Santa María de Ferreira e xa estamos con elas pois nunha das actividades, Sor Cruz, que facedes habitualmente, non é así? Es una parte, porque el trabajo también, otras están en la cocina, la huerta. Voy colocando los panecillos y luego lo voy marcando. Esto que é? En que se converte esto? Nunhas galletas ou en que? Sí, en almendrados muy buenos, como panecillos, son riquísimos. Como é o voso día a día? Nos levantamos a las 5. A que hora se acostan? A las 9. Canto tempo leva vostede aquí neste mosteiro? 44 años. Tenía 14 años cuando me metí monja. Hay momentos también, pues, que circunstancias familiares que te gustaría estar. Me acuerdo que fueron unos años muy difíciles, pues pasamos frío, la comida que nada me gustaba y todo aquello, pues fue un obstáculo para mí, el separarte de tus padres, de tus hermanos, del ambiente aquel de niñez. Tenía muy claro que yo quería ser monja, entonces con eso yo, pues, superabas todo, tiene que ser así, porque si quiero ser monja tiene que ser así. A misa que é todos os días? Asisten á misa todos os días? Sí, todos los días viene un sacerdote. Cantas madres Bernardas son vostedes aquí, están aquí no mosteiro? Ahora somos 8. De esas 8 también 2 son laicas cistercienses y bueno, pero las contamos como comunidad porque están muy integradas y bueno, es una parte de la comunidad, ¿no? Temos a opción de os de fora, se queremos vir á hospedería, non é así? Sí, cuando quieran lo tenemos para eso. Lo ofrecemos para estas personas que lo piden, que lo desean. Tratamos de estar acondicionado y que encuentren esto que buscan, sobre todo la paz, pues ese sentido de la vida, la reflexión, cargar pilas que dicen ellos con mucha frecuencia. Lugar para desconectar, sen dúbida, eh? Pepo, creo que te quedaches con ganas de preguntarlle algo a Juan, o cura. Oh, sí, claro, porque ao ver esta evolución tecnolóxica, eu pensei que ao mellor unha idea boa era poder facer as confesións por WhatsApp. Ah, xa hai, eh? Sí. Xa hai, estábamolo falando aquí Pois no estaba museo. comentando eu aí, Ai, que é que hai moitas modernidades, eso é verdade. Claro, é que, Que lle podes contar por WhatsApp ao Por cura, en WhatsApp, serio? verdade que, a ver, o sea, as novas tecnoloxías non están alleas á igrexa, non? Eles tampouco viven alleos, evidentemente, ás novas tecnoloxías, e hai moitas maneiras agora dar misas por internet, o sea, bueno, un montón de novas formas de achegarse, evidentemente. Xa, home, pero a confesión por WhatsApp paréceme too much, Pois non? isto xa agora, Porque con tal eso en de que teoría alguén se teñe che que bendecir, é dicir, Pasaríamos a ter de ser un segredo confesional a ser un escritado confesional. Bueno, e agora que estamos vendo esas imaxes do monasterio, dime que che parece? Ti irías aí un fin de semana a vivir cas monxiñas, a ver que se sinte? A sensación de estar nun lugar moi tranquilo e de moita paz. E é verdade que nos tempos que corren, que estamos así todos como moi apurados, moi axetreados e de moito estrés, é verdade que pasar unha fin de semana aí ten que ser maravilloso, eh? Eu tanto como para a miña vida, evidentemente non, xa sabedes un pouco como son, eu se paso aí 2 días xa pido que me saquen urxentemente, porque eu tanta tranquilidade non sei como levaría, pero é verdade que é un tipo de vida, non? A ver, o que é un feito é que cada vez quedan menos monxas de clausura, non? É dicir, que xa a xente non opta. Os sacrificios que Pero teñen que facer. Pasa igual que as vocacións, claro, é que realmente hai un problema vocacional, no? Pero a mí este mundo paréceme fascinante, o sea, o feito de sair do mundanal ruido, no? Meterte nese remanso de paz, no? Donde non tes aí ese sonido estridente que tes na gran ciudade, pois eso de feito está poniéndose de moda entre altos executivos, executivas que bueno, viven nas grandes ciudades, en un momento dado teñen que desconectar, no? Esta é unha forma, pa mí paréceme ideal para poder facelo, sí. Pois nada, pois xa saben, outra opción que lles contamos hoxe dende o termómetro.